Tres mulleres foron asasinadas en España nesta fin de semana, dous delas galegas. A última, unha veciña de Varga de 43 anos, tiroteada polo seu marido cunha escopeta. A Corporación Municipal de Pontevedra quiso mostrar o seu apoio aos familiares das vítimas cunha concentración ás portas do concello. Nos parece que non é de recibo que no século XXI, pois por cuestións de poder do home sobre a muller, se estén producindo asesinatos sistemáticamente, non? Sabemos que é un tema complexo, que non se pode resolver da noite para mañá, pero hai que poñer todo o esforzo desde o punto de vista legislativo, desde o punto de vista de contribución a axuda, non? A tratar de loitar contra esa violencia, as mulleres que están dar alternativas, non? Para que poidan tomar decisións e salirse desta situación de dependencia e de violencia. Ademais, a Deputación e a Subdelegación do Goberno quixeron mostrar as súas condolencias aos achegados da veciña falecida en Valga. As bandeiras de ambas institucións ondearon hoxe a media asta. Existe unha violencia de xénero estrutural, que estamos nun sistema patriarcal que non funciona, na que fallan moitas cousas e que, por suposto, necesita que todos poñamos o ombreiro, que todos apostemos por corrixir este sistema, por corrixir as súas eivas, e como non é doado, como non depende dunha sola variable, necesita moita implicación. Polo tanto, creo que temos que todos poñernos en serio e deixar de desviar atencións. Están morrendo asesinadas mulleres. Estamos falando de datos e de cifras que estamos superando as mulleres homes mortos por asesinatos de ETA, non? Estamos falando dunha situación que é moi alarmante e que hai que poñerlle freo, non? A manifestación do 8 de marzo foi multitudinaria e histórica, pero os feitos corroboran que foi insuficiente. Por iso, para mostrar o rexeitamento ante os tres últimos casos de crimes machistas, o colectivo Feministas de Pontevedra convocou unha concentración para mañá ás 8:30 da tarde ante a Audiencia Provincial.